De seguro oíron dicir nalgunha ocasión esta obra é unha auténtica xoia. Pois ben, neste caso invertimos o dito, porque a nova mostra da Deputación na Capela de Santa María está composta por xoias, que son auténticas obras de arte. Por primeira vez, os lucenses poderemos desfrutar de máis de 50 pezas deste artista lucense con grande prestixio nacional e internacional. Para que evolucione deste xeito, desta maneira, evidentemente, hai que ter unha trayectoria e moito traballo e esforzo detrás. Pero cando un ve como traballa e ve onde traballa, eu tuve a oportunidade de coñecer pois ese taller que ten no municipio de Viveiro, pois a verdade é que ve con canto mimo, ilusión e dedicación o fai e con canto empeño como se fora pois parte da súa familia, que o é. Numeroso público asistiu á inauguración de Tesouros do Mar e da Terra, unha mostra na que o artista viveirense Óscar Rodríguez presenta a súa colección composta de máis de 50 xoias. Sendo unha obra que estaba sendo exposta en moitos lugares de un montón de países e me faltaba a miña terra, non? Entón estou como neno con zapatos novos. Unha mostra na que os motivos mariños da nosa provincia enxálzanse co brillo da xoiaría máis meticulosa e exclusiva. A propia peza en sí parte da naturaleza. Eu o que fago é embelecer o grado que eu considero oportuno eso que a naturaleza nos dá tan fermoso, non? E é que estas pedras preciosas de deseño están creadas con moito mimo e profesión. Non concibo o arte sin unha dosis moi grande de oficio, sabes? E o oficio xo tiña e o arte, pois, polo que se ve a posteriori, pois, tamén fun tendo un pouco e esa simbiosis foi o que me deu a entrada a facer este tipo de pez. Se tivera que escoller unha delas, asegura este artista lucense, non sabería por cal decantarse. Sen embargo, hai unha que foi clave na súa carreira artística e que describe moi ben o título da colección. É este broche de cuncha mariña. E iso marcoume moito porque foi un momento determinado que eu estaba xa empezando a facer este tipo de xoiería e foi un premio a N. James Edwards, que foi un premio internacional e que para min aquilo supuxo un acicate importante a hora de seguir traballando, sabes? Entón me deu un empurrón para ir un pouquinho máis alá. A mostra permanecerá na capela ata o 28 de decembro. A finais de xaneiro continuará a súa xira por Estados Unidos.